Custoulle suor e bágoas ao Pontevedra sumar os 3 puntos ante o Eibar, pero conseguiuno. Bágoas de Igor, que se lesionou os 17 minutos cunha posible rotura de fibras, e suor polo traballo e o moito que sufriron os de Pablo Alfaro para conseguir materializar unha das 6 ocasións que tiveron. Na primeira metade houbo 2 de Charles e unha de Nevado, que foi respostada cunha gran intervención de Cigor. Mentres que o Eibar tan só tivo esta de Sutil. Un Eibar que xogou con 10 máis dunha hora tras a expulsión de Andrés no minuto 39. Andrés viu cartón vermello directo por este cobadazo a Charles, aínda que para o seu adestrador non fixo nada. 25 jornadas no he dicho nunca nada y ya está bien. Yo creo que ya está bien, nos toman el pelo. Yo creo que es una expulsión que condiciona totalmente el partido, donde no hay nada de nada de nada. Coa superioridade numérica, o Pontevedra creceuse e saiu dos vestiarios disposto a levarse os 3 puntos. En menos de 5 minutos de xogo, tivo 2 oportunidades por medio de Carril e Antonio Moreno, pero ningún logrou superar a Cigor. Tampouco Charles, no minuto 59. O Pontevedra repetía o guión dunha película xa vista moitas veces en Pasaron esta temporada. Os nervos do público medraron con 2 ocasións consecutivas do Eibar, pero nesta ocasión os granates non caíron na ansiedade e no minuto 83 Charles volveu ser decisivo pro equipo. Centro dende a esquerda, erra a zaga vasca e o Pichichi do Pontevedra mete libre de marca o tanto da vitoria. Estás dentro del campo y empiezas a pensar, ¿no? En los otros partidos. Y menos mal que este no fue así, ¿no? He tenido la tranquilidad y la calma, ¿no? De dominar el balón y mirar al portero, ¿no? Y poner en el canto que el portero no estaba. Y he ajustado el máximo, ¿no? Y menos mal que ha entrado. Nos minutos finais foi expulsado Iván Carril por dobre amoestación, pero esta circunstancia non afectou o resultado. O Pontevedra logrou encadear 2 triunfos seguidos e métese de cheo na pelexa. Está a un só punto do cuarto clasificado e a 3 do terceiro.